Ben, con motivo da interpelación da que se deriva esta moción no pleno anterior, xa me referín a propaganda do goberno galego con anuncios varios de transparencia e loita contra a fraude e a contradición entre o que dixe o director da Axencia Tributaria, Ulpiano Villanueva, na comparecencia nesta Cámara e a realidade dos 16 millóns que a Axencia Tributaria Galega recaudou nas súas actividades de inspección. A pouco que se comprobe, quedan en evidencia as mentiras e o consentimento da fraude que se agocha tras a propaganda do señor Núñez Feijó. Non vou a insistir na complicidade dos gobernos do PP coa fraude fiscal que leva a reclamar o sindicato dos técnicos da Facenda a reorganización da Axencia Estatal Tributaria para que adique máis esforzo a perseguir a fraude das multinacionais e de grandes compañías no canto de concentrar 80% dos recursos en investigar autónomos, microempresas, pymes e asalariados. Abonda con lembrar que as estimacións máis serias din que a economía mergullada en Galiza move uns 4.700 millóns ao ano. O Sindicato de Técnicos do Ministerio de Facenda asegura que o Estado español é o Estado da Unión Europea con menos recursos para loitar contra a fraude fiscal. Un traballador de Facenda por cada 1.958 habitantes fronte a un cada 942 habitantes de Francia, un cada 740 de Alemania ou un cada 574 de Luxemburgo. As grandes palabras ou xestos propagandísticos do Partido Popular contra a fraude non teñen credibilidade ninguna fronte a evidencia da negativa de recursos a que someten a tenentería que levar adiante a loita contra a fraude fiscal. Suíces e a Axencia Tributaria están desbordados cando non sometidos a presións. Por non falar da proposición de lei de modificación da Lei do Consello de Contas aprobada hoxe cos únicos votos do Partido Popular, que carece da máis mínima credibilidade polas razóns que se expuxen pola mañán e que non vou repetir, pero que entre as que destaca a falta de compromiso para dotar o Consello de Contas dos medios técnicos, materiais e humanos independentes. Se a todo isto unimos a vergoñenta actuación do Goberno do Estado cos defraudadores da lista Falciani, podemos ver que hai unha declaración voluntaria do propio Goberno para librarlos dun expediente sancionador. Por lo tanto, non só estamos falando de fraude fiscal, sino que hai moito máis en toda a actuación do Partido Popular. Igual que cando falamos da amnistía de 2013, a que se acolleron 30.000 contribuintes e entre os amnistiados hai polo menos 715 sospechosos de fraude fiscal. Un xa o conocemos, Rodrigo Rato, só nos quedan 714. Estamos falando de crime organizado dentro do Estado por quen o ocupa sin ninguna legitimidade, pois non hai votos nin cargos que habiliten a ninguén para delinquir. Iso sí, neste Parlamento está prohibido decir que estas actuacións son mafiosas ou propias das mafias. Non quere entender o Partido Popular que o problema non son as palabras, o problema está nos feitos, no que a xente sabe hoxe e como o pobo define. O que queiran ou non oír vostedes non cambia a realidade dun pobo escandalizado polas actuacións corruptas dun partido e de todos e cada un dos gobernos que sustenta. Así que se queren o nome, yo poden poñer vostedes. Preocúpense menos dos adxetivos e máis de non dar motivos para que os coloquen. A fraude fiscal é unha consecuencia do consentimento e a colaboración para defraudar. A fraude é do Ministerio de Facenda e Administracións Públicas, da Axencia Tributaria Española e do Goberno de Rajoy. Tamén delinquen como cómplices os cargos do Partido Popular que encubren, amparan e fan posible esta estafa monumental. Por eso, propoño unha emenda de adición que espero que acepte o Partido Socialista, porque moitas destas persoas arruinaron este país co único objetivo do seu enriquecimento persoal. Elevan aínda o distintivo da dignidade de gran empresario e moitas veces incluso alardean de terse feito a sí mesmos partindo da nada. Por eso, que esperamos que isto nos sirva para aprender que os delincuentes de luvas blancas son moito máis perigosos que os delincuentes comuns, inda que as penas son maiores para os delincuentes comuns. Por eso, esta emenda que pide
en Gadir no punto 1A, facer pública a relación das persoas da lista Falciani con obriga de declarar no Estado español, así como a relación das persoas acollidas a amnistía fiscal do goberno Rajoy, en Gadir un novo punto H o punto 2 para exixir do goberno que a axencia estatal, a axencia tributaria estatal, para facilitar o labor da axencia tributaria galega, poña a súa disposición a relación de persoas da lista Falciani que tiñan obriga de declarar no Estado español e teñen o seu domicilio fiscal en Galiza, así como a relación de persoas con domicilio fiscal en Galicia acollidas a amnistía fiscal de 2013. Esperemos que o Partido Socialista acepte esta enmenda. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Queda retirada a expresión.